Que tal, señoras e señores? Son as 6:33 da tarde. Chegou o momento da cociña en directo na Televisión de Galicia. Chegou o momento do Voltas co Prato. Como cada tarde estamos cociñando aquí na TVG. E lembrade que tedes o noso Instagram. Podedes entrar aí, seguirnos en @voltascoprato porque están todas as receitas, que é cousa vosa, sempre dicimos, pero os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor. Xulia e Begoña, un aplauso para eles. Vamos aí. Epa. Epa. Ai, que maliño estou. Estou malo, É que pouco te queixas. Como que? Que dixetes? É un dito. Que dixetes? Que malo estou, é que pouco te queixas. É verdad. Bueno, oi, se está nevando en Ríos, non? Casi non Sí, chegas. ostras, sí. Pasáchelo mal. No, pasei no genial. Home, Sí, é bonito ver todo é branco, precioso. non? Sí, É sí, precioso. que chulada. No. Sí, sí. A mí encanta a neve, Por hombre. iso. É o teu piquecho, Artai? Hombre, genial. Artai estaba a Eso foi... tope. É o noso queridísimo Xulio Mato, tivo neve vindo para aquí, non? Nada. Ao mellor a pasar la Lín, sí, non? En la Lín nevou. En la Lín nevou. Esta mañá os que viñan de la Lín ao Chollo viñan todos cos coches. Viñan cos coches nevados. Pero- Bueno, pois non sei se vai nevar ou non neste plató, o que imos é cociñar algo riquísimo. Quimos ver que nos trae Carme, de Narón. Chamo-me Carmen, veño de Doso, do Concello de Narón. E vos vou a dicir como fago eu un pulpo á grella. O pulpo ten que estar cocido, claro. Collo as patas, as abro á mitade, as boto na grella, e cando van un pouquiño douradas, as quito, e despois nunha tixola fagolle unha allada. A allada leva un pouquiño aceite, allo e pimentón. Eso yo boto por encima ao pulpo e acompaño con patata cocida. Está riquísimo, na nosa casa nos encanta. Bueno, un saludo, biquiño para todos. Un aplauso, Carmen, sí, un aplauso. Estaba aplaudindo o público, un aplauso para Carmen. O polvo, O polvo creo que é seña de identidade en Galicia, xunto coa empanada, poderíamos dicir, a tenreira tamén, Sí. non? Bueno, pero o polvo, eu creo que a calquera persoa que lle preguntas por Galicia vaiche falar do polvo. Sí, E hoxe é imos verdad. cociñar polvo, pero non imos cociñar un polvo calquera, non? Imos cociñar o polvo que lle compramos á grandísima, ilustrísima, única, inigualable Ana de Chapa. Un aplauso para Ana de Chapa. Ana de Chapa, que además vai estar con nós no programa, así que falaremos con ela a ver que nos conta sobre o polvo. Vos queres cociñar? A ver. Polvo. Ti polvo? Polvo. Vale. Trouxeno eu, Trouxéchelo ti. Parache na casa, Ana. Aí na casa Ana e Colleche trouxe. o polvo, moi ben, moi E ben. quería vir, pensei outro día. No, outro día, Ana. Outro día trae a receita. Bueno, Moi ben. eu vou facer moi parecido a Carme. Vale, allada. Allada, non? A allada vou facer Sí. un toquiño diferente, que eu botei un chinquiño de vinagre. Ajá. E vou facer a grella tamén. A grella E vou con ela. acompañar con hummus de garbanzos. Un hummus. Un hummus de garbanzos super rico. Xa verás. Igual é o primeiro hummus que facemos no programa. Eu sí, non sei se... Eu é o primeiro. A mí non me soa, E mira que nos gustan os garabanzos aquí, pero... É super rico e además é super versátil, porque dá moito xogo despois para Vale, vale. dipear, como digo Pa eu. dipear, non? Pa dipear, ou como para dixo. acompañar unha Para ensalada. acompañar. É moi... A mí gusta moito. Pois Xulio vai facer polvo á grella e atención hoxe ao invento de Begoña. Madre mía. Que vas como facer co estamos. polvo, Begoña? Vou facer un polvo con camelias. Pero, madre mía. Paren as rotativas. Galicia, hoxe neste programa vai facer unha cousa increíblemente Increíble. impensable. Che, vamos cociñar polvo con flores. Con Hoxe, flores? Na Televisión de Galicia, con Begoña Vázquez. Sí, cociñase moito con flores. Sí, home, Antiguamente sí, cociñase moitísimo. eu vou á feira, a xuntana de Chapa e digo, ponme un polvo con camelias. Si non, non cho como. E Pero dache un que se fa, cacharrazo. antiguamente cociñábase máis con flores que ahora, e agora tamén volven as Vale, vale. modas, Pois vamos cociñar camelias, que ademais están as festas en breves, non? A Agora, festa dentro da de pouco, camelia. festa da camelia, e Moi agora ben. entre febreiro e marzo, Empeza. hainas en varias, sí. Vale, pois que vas facer? Pois eu vou facer unha tempura con almendra, e depois vou a preparar unha salsiña agridoce ca camelia. Como che teño medo, imos comezar a cociñar, pero imos comezar a cociñar con Xulio Mato. Veña, medo. vamos a la nova, que che teño moitísimo medo, agora mesmo. Gárdame medio polvo. Medio polvo, despois. pero camelia non, non? No, camelia. Camelia non queres, camelia non No, queres. camelia que non sei facer nada con ela. Bueno, a ver que é o que a mí non Por iso, sorprende, o imos sea, que a- estamos aquí botando a boca a pacer, sabes? E ao final... Imos a aprender. Pois mira, Moi vou ben. empezar polo hummus, vale? Vale. Entón, primeiro de todo, imos facer un tahini, que é como se chama o sésamo blanco tostado, vale? Un que? O tahini. O Tahini. tahini é o aceite resultante de tostar o sésamo e moelo. Ah, solta como un aceite. Solta un aceitiño, sí. Non biche no supermercado aceite de sésamo. Sí, pero non sabía que era o Pois tajín. vaise a partir de o sésamo tostado. Entón, poñémola a tostar. Vale. E mentres, nun vaso de... Aquí agora temos garbanzo cocido. Pode ser de bote ou pode ser
que teñamos cocido de... Sempre defendemos tamén aquí o garabanzo de bote. eso Que é. ti eres moi defensor do garabanzo, a conserva, Eso, así de que toda a conserva, garabanzo sí. de bote hoxe ten Xulio. Entón, como é a base do humus, Do imos humus. botar, bueno, pues ben cantidad, vale? Sí, sí. E despois, xa que vimos acompañar con pulpo, normalmente botaríamos a auga de cocer o garbanzo ou un poquinho de auga limpa. Pero teño aquí un poquinho de auga de cocer aquel Esta auga de cocer o polvo Entón, aquel. vamos a botar Vale, polvo un dali. chisquiño desa auga, Aí está. un poquinho dela, un poquinho de limón. Perfecto. É super sinxelo, é super rápido. No, a min o aspecto que me está dando, ou as vibras son positivas, de momento. Eso. Mi madriña. É unha maneira tamén pos nenos de comer legumes super divertida. Correcto, Mira, por certo. Un poquinho de comino. Espera, que xa Sí, remato cos ingredientes. remata. Mira, un poquinho de sal Un poquinho de comino, un poquinho de sal. e un poquinho Pementa de moída. pementa moída. Vale. Esto, ves, como se está tostando. Vai ir soltando, non? O que dicías ti. Non, vai soltar aquí. Vale. O trituralo vai soltar aquí. Vale, por certo, a xente que está na casa, chamade, ou a voltas co prato, recordade que temos o teléfono aberto, podedes chamar o 664-483-419, o teléfono do a voltas co prato, e podedes comentar todo o que queirades. Por exemplo, cociñades ou non con camelias? Alguna vez se vos pasou pola cabeza? Bueno, pois podedes chamar e contalo. Gusta vos o humus? Que está moi de moda. A min, por exemplo, gusta moito, sabes, cal? Cal. O de aceituna, que tamén está moi... o das olivas. Eso é. Está Sí. moi rico, moi rico, de verdad. Mira, Sí, sí. e rematamos cun chisquiño De aceite. de aceite de oliva virxe. Vale. Entón, agora non nos queda máis que trituralo. Xa que vas usar a Vou usar batedora. a batedora Entón, hasta ter unha pasta. marcho con Begoña. Moi ben. Veña, aí está facendo humus o noso queridísimo Xulio Mato, vamos con Begoña. Que queres que lle leve? Medio? Lévalle, sí. Vou llevar o polvo, Vale. Grazas. Toma, aí está o polvo. Mira, Medio polvo para él, medio polvo para ti. Sí. O polvo que é de 2 kilos e pico, non? 2 kilos e pico, sí, máis ou menos. Pareceu-me entenderlle Sí. a Xulio. teño infusionando os pétalos, vale? De aquí vai Vale. salir, vamos a facer unha reducción para despois rematar a salsa, para poñerlle na salsa agridoce, vale? A ver, os pétalos infusiónalos por algo en particular, soltan algo. Claro, as flores teñen sabores, Correcto. vale? Pois é igual que os caramelos de violeta, Vale. que son moi típicos Pois de saben o Madrid. estilo, non? Claro, os pétalos todos teñen o seu sabor, depende que flor uses. Que pasa? Que ten que ser unha flor que estea sin tratar. Claro. Evidentemente, non pode ser a floristería e dicir, dame unhas rosas que vou cociñar con elas, non. Claro. Vale, teñen que ser unhas rosas cultivadas por nós e sabemos que non lle botamos ningún tipo de pesticida, igual que a camelia. Vale. Bueno, na casa poderedes ter miles de tipos de flores, Se na casa queredes cociñar con flores, probablemente haxa en calcara leira de todo. Sí, tajines, pensamientos... E estas están tratadas ou como vai o... No, estas son miñas. Estas son túas? Sí. Da túa casa? Non lle boto nada, nada. Resistiron á nevarada? Eran as únicas que había. Eran as únicas que había, por eso Porque non abriron aínda non están abertas de todo, non ves, ainda queda... Sí, están así Están cerradiñas. Ves, fixadevos, como as camelias cando están pechadas son así. Aí estades vendo na casa. Mira, isto ten agua, E despois quedan pétalos abertiñas. e un pouquiño de azúcar, vale? Auga, pétalos e un E pouco un pouquiño de azúcar, sí. E agora vamos facer unha tempura, vale? Que mezclei fariña de arroz con fariña de amêndoa. Cerveza, entón o que quero unha textura finiña. A tempura, eu, polo que vos vexo, sempre leva cervexa. Ou casi sempre. A ver, casi sempre se usa algo con gas para que levante un tipo de levadura. Vale. Para non usar levadura de panadeiro nin usar nada desto, pois o que se usa é É que algo sempre para vos que che vexo, levante. a min chama a atención. Sí. Vale. Eu tamén lle boto vodka a veces, Sí? Que lle queda moi ben, sí. Pero cambia o sabor, entendo. Cambia a o sabor, tempura. sí. Faina fresquiña. Entón, espera, entendo. Vas cortar o polvo, vas rebozar aí, vas rebozar Sí. os pétalos que vas facer. No, vou facer os pétalos da grande, vou nos rebozar un pouquiño, e vou rebozar tamén o pulpo. E vou facer unha salsa cas camelias. Estou un pouco, eu que son unha persoa a que non lle gusta experimentar moito co polvo, que lle gusta grella, a feira e pouco máis. Sí. Estou hoxe, está-me petando o cerebelo. Hoxe, está-me petando, non. A ver que lle parece a nosa convidada de hoxe, que veña, por favor, a queridísima Carme de Narón. Un aplauso para ela. Hola, Carme, que tal? Como estás? Moi ben. Estás ben? Estou ben, sí. Moi ben. Ti propoñías un polvo á grella, Sí, non? sí. Que é algo moi habitual, Moi moi habitual, típico, está sí. riquísimo. Pois aquí a nosa querida Begoña, eu non sei se é porque en Ríos non salen os polvos ali polo río. Por qué? Sí. Ela decidiu botarlle camelias. Bueno, seguro que está moi rico.
Eres moi positiva, Sí. Carmen. Ben, vamos mirar o que fai. Vente por aquí, a ver. Bueno, teño infusionando aquí os pétalos da camelia. Mira que está collendo xa, ves a xente na casa que está vendo como se está poñendo Sí, lila, verdad? sí. Xa se empeza a coller Sí, empeza a coller cor. Con esas almendras. Amendoas que está... Estou facendo unha masiña, unha tempura, por a que vamos pasar uns trociños de polvo, e depois pasaremos tamén por un pouco de amendoa, e depois terminaremos los freindo. Como che gusta zoupar, Sí. Claro, para descargar. Claro. Non é mellor ter un martelo que darlle así como mango Ainda no estou coitado. esperando que me traigas un machete. O machete xa trouxemos ao Sí, programa. para Julio. Bueno, o polvo hai que recordar a xente que xa está cocido. O polvo xa temos cocido, Claro, que é ten que estar fundamental. cocido, É claro, fundamental para as recetas que estamos facendo xe. Vale, Listo. moi ben. Por nada, a tempura xa a temos feita. Fixo Ves como tempura con queda? cervexa, que máis, fariña. Sí. Ten que ter unha textura, vou coller cos dedos, ten que ter unha textura para cabexas, así. Vale, unha textura como a da filloa. Espera, estate quietiña, aí que se vexa, aí, Mira, aí. Ves, Fai aí. así un pouquiño. un fío. Fai como un fiño pequeniño de nada. pequeniño, De esa nada, é a non destes textura que son que ten que ter. grandes. Aí Sí. nada. Porque a veces, depende da fariña que uses, pois queda máis líquido ou máis tal, ou tens que botar un poquinho máis de agua. Sí. Entón ese truco sempre funciona. Estaba dicindo eu que ingredientes levaba a tempura para contarlle a Carmen. Fariña de arroz, Sí. fariña de amendoa, Sí. depois cervexa, e vamos a botar un poquinho de sal. Eu utilizo moito a fariña Ti de fala arroz. así tamén? A fariña de arroz. A fariña de arroz? Ua, Sí. utilizo moito, sí. Bueno, mira. É moi sana. É moi sana. Sí. Eu meto-me moito con ela, pero a verdade é que a receita pinta ben, eh? Sí, eu creo que sí. Pinta moi ben. Vamos ver o de Xulio, veña. Vale. Tira para lo, vamos ver. Hola, Carmen. Hola. ¿Qué tal? Xulio. Tamén che... Sí, pero Xulio está aí cos allos. Cos allos. Sí. Isto é para a allada, como Sí. veis, eu doro os allos ca pele. Con todo. pel, sí. Con pele con todo. E agora, bueno, deixar aí que enfríe un pouquiño para botarlle un pimento doce e botolle un chisquiño de vinagre tamén. Porque me gusta a acidez. Tamén me suele gustar botarlle aí unha noz de unto. Pero non me acordo collelo, entón... Entón vai así. Sí. Digo eu que o apartas do lume para que non se queime, non? Entendo. No, para que non se quede, que atempere un poquinho o aceite, que tamén moitas veces podémolo refrescar, Botarlle un pelín refrescar máis, un poquinho, con non? un poquinho de aceite. Vale. Porque senón corremos o risco de botarlle o pimento doce moído É que se nos queime. Sí. Entón é mellor que... Ten un sabor máis. Pero vexo que o allo xa ten bastante O allo dobladizo. está dourado. Sí. Vale. Vale, mira, entón agora, se queremos para que enfríe un pouquinho Como máis, cheire ese vamos a botar... vinagre, até eu que estou atascado do catarro. Mima. No, pois agora vai cheirar máis. Sí. Bo! Ten cuidado, Carmen, ten cuidado. Hai que apartarse. Ten cuidado, Carmen. Mima! Pero que faz? Vale, Sí, atempera. Xa está. Isto non o tiñamos pensado, o sea, non Non tiñamos... estaba previsto planeado, isto, non estaba Isto previsto. saleulle así. Sí, saleulle así, Pero está ben, eh? Está ben, No, está ben. pensei que non me daba tempo. Entón- Para, porque teño que coller esta chamada, vale? Teño que coller esta chamada. Vamos alá. Creo que viaxamos ata Chapa. Ana, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. A ver, como estás? Estou aquí sentada. No, vale. Moi ben. Imagino que está... Oiches, estás tomando conta do que están facendo os cociñeros co teu polvo. Sí, estou tomando conta, gañotas. Así me gusta. E oiches, creo que non é o mellor polvo que vi na miña vida, eh? Escoita, cañotas. Escoita, Dime. soy de Santa Eugenia de Ribeira. Onte a noite preparei xo, metino na hoja, lavei xo e metino na nevera. Eu preparei-no moi ben. Entón podemos dicir que é un polvo de altura. É de altura. Vale. É de Ana. Perfecto, un polvo de Ana de Chapa. Oiches, Claro. Ana, aparte de que che vou mandar un biquiño enormísimo, xa sabes que te quero un montón, quero que me digas cal dos dous ou cal das dúas receitas che gusta máis. A allada, bueno, a grella que está facendo Xulio ou coas camelias, como está facendo Begoña. Home, eu gustame o que están facendo. Pero eu non sei, vou te dicir unha cousa. Sí. Esos sabores que llevan botar ao polvo vai quitar o sabor do pulpo cando comes á feira. Xa. Entendes? Xa me parecía a min que ti eras máis tradicional, verdad? É que o pulpo á feira estaba á feira. Bueno, Ana, pois mandamos un bico enorme, vente un día polo programa que te queremos moito, xa sabes, vale? Oíste, cañotas, Dime. eu quero que o probes ese pulpo, quero que o comas. Ti non te preocupes que eu probo, vale? Probo, Vale, probo. veña, un bico. Un bico, chao. Un bico, chao. E tamén o vai probar Carme de Narón, que está aquí connosco, pero agora teño que pedir que vayas á zona de sufridores, Perfecto. vale? Que te sentes ali. Vale. Un aplauso para Carmen de Narón, que está connosco na Volta Escoprato. Xulio, este é o polvo, non? Claro, tens que Hai que probalo. probalo, senón... Ana, vai por ti, eh?
Está moi bo. Vale. Está boísimo. Voulle contar 4 cousiñas a Galicia sobre o polvo porque as dificultades de cociñar un polvo van asociadas a cousas moi sinxelas pero importantes, porque ter un bo exemplar de 8 patas, cocelo no seu tempo xusto e logo non estragalo, con inventos raros, xa sabedes, preparado á feira con aceite, pemento moído e sal, é un dos nosos máis grandes exitazos. O rei das celebracións, con iso, a verdade é que sempre acertamos. E tamén imos sobre seguro se o facemos á grella, unha delicia que vai ben con patacas ou case calquera mollo que nos guste. Estes son os nosos hits, sen dúbida, pero hai outras preparacións que convén ter moi presentes. As caldeiradas que fan en Ons, os que friten na Costa da Morte ou os guisados á mugardesa. Unha maravilla sempre en Galicia. E ollo, para rematar, repaso das citas gastronómicas imprescindibles. Apuntade para este 2023. Fan festa do polvo en Xobi durante a Semana Santa, así que xa non queda tanto, tedes que ir. E máis adiante tamén en Bueu, do que fun pregoeiro, na Illa da Arousa, no Carballiño, por suposto, en Cabral, Palmeira e Mugardos. O sea que por festas do polvo serán toda Galicia. Xulio, estou-me afogando, entre o medio a catarreira que teño. Pero fixéchelo moi ben, Fixino ben. Non te trabache nada, non te trabache nada. É moi gracioso. Hai moitas festas do pulpo, ademais. Moitas, Contáchelas todas. Moitas. Bueno, eu creo que ainda non as dixen todas, se me olvidei de algunha, desculpade, porque festa do polvo hai en calquera sitio, así que perdón por adiantado se me olvidei. Bueno, mira, eu teño aquí 2 tixolas ao lume, vale? Vale. Nunha vou marcar o pulpo. Escoita, ti, eso que é para darlle de comer a 7 galegos cada tallado? Porque a na de chapa, eso non lle sale rentable. Ti ves presentar ou ves criticar? Tamén criticar. Mira, vou saltear uns poquinhos tomates, que van a ser parte da guarnición, e aquí teño unha poquinha ceboliña picadita, vale? Vale. Por outro lado, ali xa fumega, entón vamos a botar o pulpo, porque o que quero é marcalo para que quede ben doradiño. Isto chiste é comelo despois con coitelo e tenedor. Claro, refírome. Polo en grande, os cachos son grandes porque despois hai que partilo, non? Claro, é como cando se fai, como dixo Carmen, a grella, ela parte a... Parte a... Xa sei. Abre un outro sentido, sí, o rabo enteiro. No sentido da ventosa. Entón, eu, en vez de poñer no sentido da ventosa, vou no... Ir logrando así, ves? Como vai collendo xa... Que pintaza, por outro lado, vou facer unha vinagretita. Boa, cheira superben. Unha vinagretita para acompañalo tamén, Vas facer unha, perdona? Unha vinagretita para acompañalo. O humus xa o teño aquí listo, ves? Nesta manga para despois decorar. Vale. Xa o colei, xa o pasei para a manga e xa está listo. Vamos a recapitular a xente da casa porque igual está ahora dicindo, pero que están facendo neste programa? Pois imos facer un humus que é como unha crema de garabanzos. Unha crema de garabanzos, que é o humus. Para acompañar o polvo a grella que está facendo o Xulio. Que estou grellando aquí, vale? Está collendo xa a súa costriña. O importante cando faz a grella é que teña un pouco de costas, non? Claro, que vai adourando, ves como vai adourando? Sí. Que quede bonito, que quede adoradito e aparte vai quedar tenro por dentro e cruxiente por fora. Tomates, que nos encantan, tomates que fixetes, salpimentáchelos un pouco. Tomates salpimenteinos, un poquinho de aceite e salteados, nada máis, que despois os vou misturar con esta ceboletiña que teño aquí. Perfecto. Vale? Vamos a botar un poquinho máis de sésamo aquí para facer o guiño o humus que temos. Vale. E un poquinho de pemento doce moído tamén para xogar ca allada. O de Xulio recende moi ben aquí no plató, imos ver como recende o de Begoña Vázquez. Que te teño un pouco abandonada, Begoña. Sí. Sí, dime. Mira, estou terminando a salsiña agridoce, vale, leva un pouquiño de tomate. Xera agridoce. Abro o nariz, sí. Mira, ten un pouquiño de tomate concentrado, vinagre de sidra, leva un pouco de azucre, e agora vamos a botar esta auga das camelias. Atención, estivo coa auga das camelias aí. Mira que bonita queda, Mira como quedou, que chula, fixadevos na casa, que bonita quedou. E agora botoulle por riba da salsa agridoce. Sabrás que rico está. Depois vamos a triturar para que leve tamén un pouquiño dos pétalos. Vale, o sea, que os pétalos tamén se comen. Sí. De maneira triturada, neste caso, pero tamén se comen. Sí, tamén se comerían, o sea, tal cual, nunha ensalada, podemos poñer, sí. Cruz, vale. Ti eres moito de utilizar flores na túa cociña, no restaurante? Sí, utilizo bastantes flores. Gústame moito ervas, así diferentes. Hai que probar. Sí. Non, se che gusta unha cousa, moitas veces tela que combinar, así. Mira. Que guai. Ala, fixadevos. Fixadevos isto, están por pasados favor. por a tempura. Que o vexen na casa porque isto é unha maravilla absoluta, Mira que bonitos quedan. As tempuras, bueno, a tempura que fixo para rebozar o... É moi finiña, por leva a améndoa, para que quede así por fora, moi crujiente. Que chulo, que chula, Que chula. Mira, eu creo que estando aquí contigo é o momento de soltar a pregunta, os 50 euriños. Por veña, dalle. Sí? Veña, vamos alá. Con que flor cociña hoxe Begoña?
Camelias. Con que flor cociña hoxe, Begoña? Camelias. 664-483-449, o teléfono da Voltas co Prato. Chamade, por favor, que damos 50 euriños, Veña, rapidiño, rapidiño. Mira, vou dar a probar. Que? Porque... Pero eso non me queimará. Que te vai queimar? No? Sóplalle. Sóplalle. A ver. Vou. Oh. Vas a alucinar agora. Oh. É un espectáculo, Buah, se che digo o que me sabes, non crees. A ver, veña. Déxame primeiro coller o teléfono. Hola, Carme, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Carme de Valga. Sí. Que tal? Como estás? Pois estou este momento sentada tamén. Ai, xa, oiches, supoño que queres gañar 50 euriños. Pois a ver. Vale, pois vamos alá. Con que flor cociña hoxe Begoña? Con camelia. 50 euros que marchan para Carmen de Valga. Carmen, moitísimas grazas por chamar, un bico enorme, vente un día, vale? Igualmente. Veña. Gracias. Chao, taloguiño. Ai, que ben estamos cociñando hoxe no Voltas co Prato aquí con Begoña, que estamos facendo cousas maravillosas, Todo que... As elaboracións que faz son a pasada. Bueno, a veces, outras veces tamén, bueno, a ver. Todos os días temos un día malo tamén. Xa. Ás veces tamén son boas as miñas, Ves, Tamén, xa é está verdade, outro, ves. é como o neno É pequeno. verdade, hai que dar así un pouco de... É como o neno así, pequeno. Pero vou ir xunta dele, a ver. A ver, Xulio. A ver, Ai, que ben o faz, Gracias. Tamén o faz moi ben, é moi bonito, Fixade, Que vos, pases, este é o humus, non? Este é o humus, Que dicías? é o tomatiño que salteamos, Buah, que ben. ca ceboliña. É que recende moitísimo. O polvo, os tomatiños, é unha pasada, Entón, agora vamos a poñer así, repartir por todo, para que tampouco sea unha... Sí, moi guai. Mira. Moi Isto é ben. todo moi sinxeliño, pero... Fácil de facer o prato de hoxe, Tes varios sabores. Para a xente da casa que moitas veces, pois hai días que temos pratos máis elaborados, outros días un pouquiño menos. Isto ven sendo máis ou menos un raxo de polvo. Mira, podemos dicir, non, que Xulio? che sobra un bote de garbanzos, compras un polvo, É verdad. os tomates e faz Sóbrache todo. un bote No, de pero ahora garbanzos? sin broma, sobrache un raxo de polvo, podes facer, pues, o ben en tempura como fai. Sobrache un raxo de polvo, gustoume a expresión. Claro. Sí, Claro. gustoume. O raxo, eso, o raxo. O raxo. Sí. Que chulo, que bonito. Bueno, E agora eu creo vamos a botar unha poquinha que allada temos para que darlle un chamar brillo. a convidada de hoxe, temos que chamar a Carmen de Narón, porque chegou o momento de probar. Carmen, por favor, levántate, camiña cara a nós, un aplauso para ela. Como estás, querida? Que ben ode. Que pasa? Que me ule moi ben Que todo. está recendo, verdad? de Ti sabes o sufrido que é estar aquí presentando isto Sí. e non poder probar? Imagínome. É que é moi sufrido. Oites, mira, temos que repartir 50 euros á xente da casa. Sí. Porque facemos sempre unha segunda pregunta, Claro, xa sabes. ah. Eu quería facela contigo a ver se sabes. A ver. Vale, vamos a dar pistas á xente. Veña. A ver. Quen fixo humus e allada para acompañar o polvo? Xulio. Xulio. Moi ben, vese no prato ese, verdad? Xulio. Verdad? Vese no prato ese, Claro, que temos aí, Xulio. 664-483-419, no prato ese, vese claramente que quen foi. Xulio. Exactamente, pois chamade ao Voltas co Prato que repartimos cartiños como todas as tardes. É así, é así. É así. 50 euros veñen moi ben. Home, Hombre. xa che direi. Vente comigo, vente Temos comigo. pillara. Bárbaro de Begoña, ponte aquí. Mira. Mira para aí, xa con estoucas. tempura, Que cousa maravillosa. con tomatiños, Sí. coas camelias que estuvo facendo e coa a agridoce, a salsa agridoce esa que Agridoce. fixo, que levaba tamén camelia. Bueno, chegou o momento de probar, Aí está. querido. Vamos cobertos por aquí. Ponte aquí, ponte aquí, ¿no? ponte aquí. Póñeme aquí. Ponte aquí. Vamos alá, chegou o momento de probar no Voltas co Prato. Ai, non Estás sei. nerviosa, Carmen? Estou... Porque a hora de decidir... Vai ser complicado. Vai ser complicado. Sí, sí. Pero... Bueno, pois Carmen de Narón, Proba. é o momento de que probes. Hoxe non vas probar polvo á mugardesa, que son No. veciños teus, Sí. pero vas Sí. probar polvo. Así que, adiante, cando queiras, primeiro comeza polo de Xulio, Polo de Xulio, sí. Sí. Que Narón e Mugardos están pegados, son da Ría de Ferrol. Sí. Están pegados, de verdad. Un encima do outro, non? Está Mugardos, despois está Ferrol, do outro lado da ría, e detrás de Ferrol está Narón. Como sabes de Es un geografía? Son un xeógrafo total. Ui, espera, espera. A cara de Carmen non sei se é boa ou mala. Vale. tamén Estabas duvidaba, sufrindo, verdad, Xulio? Bueno, Sí. pois probou de Xulio, tócalle probar o de Begoña, que é esa tempura de polvo que preparou e que leva camelias. Por que ela é así? Hai que Por que cambiar. eres así, ti? No, Sí. eso está moi bonito, Estou cansada de perejil.
Estás un pouco nerviosa polo resultado? Non estou nerviosa. A cara de Carmen outra vez desconcertante. A cara de Carmen tamén está boa. Vale. Vamos a repartir cartas a ver se alguén leva 50 euros. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, Con quen falamos? con María, De onde? de Santiago. María de Santiago, da capital. Supoño que Sí. nós polvos non temos, o sea, non temos polvos para regalarche, pero temos 50 pero bueno, euros. nos tenemos cerca. Ti prefires os 50 euros, verdad? Bueno, me da igual. Vale. Oiches, vendo as dúas receitas, cal crees que está mellor ou cal crees que che gustaría a ti, María? Buah, me encantan las dos, pero no sé. Yo creo que la de Julio. A de Xulio. Yo creo que sí. Me decantaría más por la de Julio. Igual a Camelia é moita innovación para ti ou non? Bueno, de todo sería probarlo, claro. Pode ser. Veña, pois habería que probarlo. Por 50 euros, quen fixo humus e hallada para acompañar o polvo? Pues yo creo que fue Julio. Correcto, 50 euros. 50 euros que marchan para Santiago de Compostela, para a capital, para María. Moitas María, gracias. un bico enorme, vente bico cando queires. enorme. Vente cando queres que estea a túa casa, vale? Oh, moitas gracias. Un Veña, biquiño. hasta loguiño, chao. Abrazo. Chao. Ai, Carmen. Ai, Carmen, Espera, respiro porque estou nervioso, porque vinche as caras e as túas caras eran un mar de dúbidas. é que están os dous deliciosos, Xa, pois espera, que che vou Mira aquí. facer a pregunta de rigor. Carme de Narón, pegada a Mulgardos. Sí. Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Me gustan moito os dous, non sei. Sí? Non sei, me gustan as camelias, me gusta a tempura. Un polvo á grella, Un polvo outro á ten grella, tempura. sí. Claro, estalo pasando. Estou no pasando mal, Eu Claro. Queres probar outro cacho? Casi. Casi. Pero oi, que estaban bons os dous. Moi riquísimos os Estaban dous. ricos os dous. Moi Pois, ricos. Carmen de Narón, agora sí. Quen gañou a voltas co prato do día de hoxe? Pois eu creo que me quedo co de Xulio. Xulio! Co seu polvo un pelín máis tradicional, Claro. a grella, pero que convenceu a Carmen. Sí, pero das Convenceu. camelias me encantou, O me sea, encantou. Podemos dicir que as camelias saltaron, non? Sí. As túas papilas gustativas. Sí, é que é un sabor diferente. Moi guai. diferente. Bueno, por mira, Gracias. agora, despois de Moi comer un rico. pouco de polviño para volver para a casa, Sí. non vas ter problema pola autopista. No, que non hai neve. Non hai neve, Non hai así neve. que todos encantados. Carmen, moitísimas grazas A vos. por estar connosco, pasáchelo ben. Moi ben. Nos encantados de que estiveras Sí, aquí, vale? viña un pouco nerviosilla, pero No, pero no. a vervos xa Foi me maravilloso. tranquilicei. Foi maravilloso. Vale. Grazas, como sempre, tamén aos cociñeros que nos acompañan todas as tardes aquí na Televisión de Galicia. Señoras, señores, nos marchamos non sen antes decirlles que mañán hai máis quen anda aí, Mañán hai máis a voltas co prato. Lembren que poden seguirnos tamén nas redes sociais, no noso Instagram. Están ali penduradas todas as receitas. Vémonos mañán con moitas máis e mellores, seguro, no voltas co prato. Chao, ata mañán.